O torneo de fútbol base Abanqueiro Trofeo Concello de Boiro traerá a 120 equipos ao municipio. Desenvolverase en dúas fins de semana e disputaranse as categorías Biberón, Pre-Benxamín, Benxamín, Alevín e Feminino. O fútbol seguirá presente en Boiro alo menos durante dúas fins de semana máis. Vista Alegre abrirá as súas portas o 6 e o 7 e o 13 e o 14 de xuño para a celebración do torneo de fútbol base Abanqueiro Sociedade Deportiva Trofeo Concello de Boiro. Será a 17ª edición desta competición. El día 6 tenemos programada la fase final del Alevín femenino, que es novedad este año. Eso el sábado por la mañana. El sábado por la tarde tendremos el biberón, la fase final del biberón. Después, el domingo tendremos la fase final de los pre-benjamines. ¿Vale? O 13 será a quenda dos benxamíns e o 14 dos alevíns, categorías que teñen 32 equipos cada unha. Aproximadamente serán unos 120 equipos los que participarán en el torneo, teniendo una afluencia entre entrenadores, técnicos, familiares, aficionados de aproximadamente entre 4.000 y 5.000 personas, que darán un gran impulso y hará un gran impacto social, deportivo y económico a Boiro y sobre todo a la comarca también. Vale, con esto intentamos fomentar la práctica deportiva y valores del fútbol base y contribuir significativamente a la actividad comercial, hostelera y todo eso de turismo, generando un gran impacto y retorno económico. No verde de Vista Alegre xogarán equipos chegados de toda Galicia, pero tamén de Portugal, coa representación do Vitoria de Guimaraes e de Castela, coa visita do Valladolid. Os organizadores agradeceron o apoio do Concello de Boiro para poder desenvolver esta 17ª edición. Agradecer también a nuestro otro gran patrocinador, principal patrocinador, junto con el Concello, que es Gealsa Wixí, con el que caminamos de la mano desde la creación de la escuela, y queremos también agradecerle públicamente su colaboración, porque están siempre con nosotros. Más colaboraciones con todas las casas comerciales, empresas que aportan ese grano de arena que para nosotros es tan importante y están año tras año colaborando. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, destacou o traballo realizado pola organización para manter no tempo este torneo que ten xa moitos adeptos por toda Galicia. Bueno, este torneo que vamos a celebrar este fin de semana e o vindeiro fin de semana tamén, pois é un exemplo máis da capacidade que ten pois esta organización, esta directiva, de facer este tipo de eventos, non? Estamos falando de un volumen de xogadores, que estábamos comentando antes, pois moi grande, e unha afluencia de público importantísima. O cal, pois eso quere un traballo detrás, necesítase un traballo moi arduo de moitas personas que colaboran, ás cales lle quero tamén xa agradecer de antemán todo o traballo que van a realizar, e, por suposto, tamén ao Abanqueiro Sociedade Deportiva, como non, e a todas as empresas patrocinadoras que, bueno, pois que fan posible todo este tipo de eventos, non? Que implicará a visita de máis de 4.000 persoas a Boiro. Aínda está aberta a inscripción de equipos na categoría Alevín femenina, modalidade coa que se arrancará o torneo de fútbol base Abanqueiro este sábado.